O país dos ananos, poboado de petisos comestos da ignorancia, matados pola envexa e a cobiza, que sórdida paisaxe. Galicia xace iquimorta da anguria, crucificada en sombras, sepultada baixo as nádegas porcas dos badocos, dos pequenos burgueses desertores alugados ao esterco, vendidos ás letrinas, sin outro afán nin fin que o das medouche, o merco vendo, o que pagou con dano. Botaron vos as obras do banquete, os restos do festín, o refugallo. Conformes coa ración cativa, vade sorrindo moi contentes coa sorrisa dos neutros, que dormen sin remorsos porque coidan que o mundo está ben feito, aquel en riba e aquel outro en baixo. No meio un par de soños e un río de saudades sen orelas. Un perfeito equilibrio. Cada cousa debe estar no seu sitio. Os mandarins mandando, os mansos podrecendo e producindo. Nos curutos están as caixas fortes e encheitas de suor dos inocentes. Debaixo está vos, caste de ananos, sostendo a injustiza. Aqueles ananos que atopara Celso Emilio na súa estadía en Caracas seguen existindo, por desgraza, e pelexan por volver as cousas ao rego que lles convén. Mais fronte aos ananos, a forza da solidaridade é xigante. Boa prova disso son as entidades que contribuíron a facer posible esta homenaxe: a Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, o Comité Galego de Solidariedade Internacionalista Mar de Lumes, o Capítulo Galiza do Movimento Continental Bolivariano e a Converxencia Intersindical Galega. No nome de quen fala, o seu secretario comarcal, o secretario comarcal de CIGA Vigo, Serafín Otero. Boa tarde, amigas e amigos. A verdade é que despois de escoitar hoxe as palabras deses, bueno, é que queda prácticamente todo resumido, non? Era un tío do pobo. Non, esas palabras chegan moi adentro, porque a verdade é que en estes intres non hai moitos tíos, desgraciadamente, do pobo. Bueno, grazas primeiro por participar deste acto de homenaxe a Chávez e por extensión á Revolución Bolivariana. Quero principiar por expresar o apoio da CIGA ao proceso revolucionario en marcha en Venezuela e o seu goberno lexítimo e democrático encabezado polo compañeiro Nicolás Maduro. Un apoio que nace do noso compromiso internacionalista e antiimperialista que hoxe só nos pode levar a condenar o intento latento de golpe de Estado que patrocina os Estados Unidos de América e a oligarquía empresarial e financiera. Hoxe indiscutible o alcance histórico de dimensións gigantescas do contributo que para os procesos de emancipación social e nacional en todo o mundo representa a Revolución Bolivariana na Venezuela baixo o liderado de Hugo Chávez. Son numerosos os logros concretos, os avances palpables na mellora das condicións materiais de vida e de traballo do pobo venezolano, singularmente da súa clase traballadora, grazas ao proceso revolucionario en marcha. Cómpre, porén, salientar e poñermos en valor unha e outra contribución de maior percorrido, con efectos moito máis profundos e oxalá duradeiros que se guardan as fronteiras daquel país latinoamericano. Un dos principais méritos da Revolución Bolivariana e singularmente do seu líder ten sido edificar un proceso de cambios nos anos sin correr, na renuncia de principios e obxectivos, como proclaman por todas partes os defensores do estéril posibilismo electoral nas democracias burguesas, sino precisamente poñelo en marcha erguendo tres bandeiras revolucionarias de primeira hora, como son o antiimperialismo, a defensa da soberanía nacional entendida en chave popular e a recuperación da construción do socialismo como cimeira da transformación.
nun momento no que apenas uns poucos países resistían o empate unifirmador da globalización a Venezuela da man do comandante Chávez, seguindo o exemplo iluminador da resistente Cuba socialista, resolvía facer imperio, e baixo a inspiración histórica dos libertadores anticoloniais da América Latina, promovía un proceso de articulación continental do que hoxe son expresión o ALBA, UNASUR, o Banco do Sur, Petrocaribe e máis recentemente a CELAC, a Comunidade dos Estados Latinoamericanos. O antiimperialismo chavista está alicerzado, como non pode ser de outra maneira, da defensa da soberanía nacional. Soberanía dos povos fronte ao imperio do capital, soberanía entendida en chave clasista, como expresión do poder do povo traballador ao servicio dos seus intereses. Un reclamo que partillamos plenamente ao Movemento Nacional Popular Galego. Cando baixo as trompetas no discurso da falsa fin da historia, a arela do socialismo semellaba sepultada definitivamente tras a queda do bloque soviético. Chávez, a diferencia de boa parte da proclamada esquerda mundial, non renunciou a esa vicente máis necesaria que nunca utopía emancipatoria. Revolución bolivariana ergueu con folgos novos a bandeira do socialismo, que representa a inspiración de unha nova orden económica e social, xusta, unha nova civilización humana libre de toda forma de explotación, fixo, sobre todo, acompañando de feitos, de práctica, a súa proposta en troca de reducir a unha expresión retórica. Propósito no que insistiría pouco tempo antes da súa morte, no denominado golpe de timón, no que apelou expresamente a profundar, a radicalizar o proceso de cambios en Venezuela co programa da patria como guía. O mellor recoñecemento á súa chega historia, a mellor homenaxe a toda unha vida de entrega ao servicio do seu povo, e profundar no coñecemento da súa proposta política e estreitarmos a nosa solidaridade internacionalista e antiimperialista ca Venezuela chavista e a súa revolución en marcha. Viva Venezuela bolivariana, viva Galiza Ceibe socialista. ¡Viva!